A ribeirense Fabiola García é elixida polo presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, para ocupar a Consellería de Política Social. Ata de agora exercía como directora xeral de Maiores e Persoas con Discapacidade. Con 33 anos converterase na membro máis nova do goberno galego. Licenciada en Dereito pola Universidade de Santiago, o seu ascenso en política foi meteórico. Da man de Manuel Ruiz, no ano 2015 incorporase como número 2 ás listas do Partido Popular de Ribeira nas pasadas eleccións municipais, nas que resultou elixida, exercendo durante preto de 2 anos como tenente de alcalde e concelleira de Administración, Transparencia, Atención e Participación Cidadá, así como tamén promoción e dinamización económica e cultura, ata que deu o salto á Administración Autonómica a finais do ano 2016. Ademais do nomeamento de Fabiola García, producíronse tamén outros cambios significativos no goberno galego. Entra Carmen Pomar como nova conselleira de Educación, departamento ata o de agora ligado con Cultura, á fronte do cal seguirá Ramón Rodríguez, que verá sumadas ademais as competencias de Turismo. José González, outro dos novos conselleiros, asume Medio Rural. E a ata de agora titular deste departamento, Ángeles Vázquez, pasa a Medio Ambiente, de onde sae Beatriz Mato, que será a candidata do Partido Popular á alcaldía da Coruña.